señoras e señores, benvidos ao A Voltas co Prato. Son as 6:34 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando aquí no A Voltas co Prato da Televisión de Galicia, todas as tardes estamos aquí para vos. E ademais, sabedes unha cousa, podedes nos seguir nas nosas redes sociais, porque tedes o Instagram, o TikTok e tamén o Facebook de @avoltascoprato. Hai as receitas que nos mandades, que son todas maravillosas. Pois hoxe, atención, porque hoxe temos dúas cociñeiras espectaculares. Que pasen, por favor, Merchi e Coque Fariña. Un aplauso para elas. Hola, Coque. Hola. Hola, Merchi. Que tal? Moi ben. Merchi é a primeira vez que xoga á miña dereita á esquerda das súas pantallas, non? Creo que sí. Non sei a Sí. primeira ou a segunda, pero non máis, Marchou Xulio, cansouse de gañar. Gañou tantas veces e onte ademais foi xa. Dixo el, gañou onte e dixo, Marcho, xa non volvo máis por aquí. No, Xulio volverá. Mandamos un Vigo que ademais está pasando moi ben, según nos dixo. Está de vacacións. Está pasando moi ben, está de vacacións. E hoxe temos connosco a Coque Fariña do espazo gastronómico Indo e Vindo, se non Indo e recordo Vindo. mal, de Cambados. Que tal? Sí, ben, moi ben, encantada de estar aquí outra vez. Outro día máis que te Sí. temos aquí, xa viñeras unha vez, Sí, non? sí, con Xulio, que gañei. Que gañache, mira, como lle gusta, verdad? Como lle gusta. Eu xe imagino que vas a gañar. Tamén, Vale. por suposto. Vexo que por aquí tedes moita fariña, moitos ingredientes así de 12, moita lambetada. Imos ver que nos trae a nosa convidada de hoxe, imos ver que trae Carmen de Abegondo. Son Mari Carmen, de Abegondo, e vou vos dar a receta das orellas. Necesitamos 2 ovos. O ovo recórtase por arriba pola parte máis estreita. Vacíase, rellénase de aceite, de viño blanco e de anís. Unha pizquiña de sal, cucharada de azúcar e despois a fariña que lle fai falta. Templas un pouquiño, amaso e deixo reposar media hora. Boto unha gotiña de aceite encima da mesa e estíroas, fritoas, salen moi ricas, moi crocantes. Un bico para todos. Ai, chegou o entroido tamén ao A Voltas co Prato, así que imos empezar cos postres, cos doces, cas sobremesas. E hoxe temos orellas, que é algo que, vamos, cantas receitas pode haber de orellas en Galicia? Pois unha por cada casa, Unha mínimo. por cada casa, non? Mínimo. Mais ou menos, sí. E, ademais, hoxe temos unha cousa bastante curiosa, é que dixemos, vamos picar a Merchi de verdad. Vamos a picar de verdad hoxe. Porque Merchi, non sei se saben, ten non un, 2 libros Sí. de repostería, 2. Sí. Dios, que pasada, ten 2 libros, aí o estades vendo, pero que ten por encima, que está por riba, non é o de Merchi, non, é o de Don Álvaro Cunqueiro. Sí. Un dos maiores gastrónomos da historia de Galicia. Polo tanto, hoxe podemos facer unha cousa bastante sinxela, que é enfrontar a receita de Don Álvaro Cunqueiro, que vai facer Coque Fariña, Sí, co seu permiso. co seu permiso, coa de Merchi Rodal. Vale. Aceptas o reto? Acepto o reto. Estamos falando de Cunqueiro, non estamos falando das xa. orellas de Francañotas, Vale. Xa, pero a miña receita é unha moi boa receita cedida por unha señora que ten moito peso tamén. E moita historia. O cal, Home, imagino que de Cunqueiro tampouco será de Cunqueiro. Claro. Cederíalle unha señora. bueno, non sei. Estás falando moito igual, Estou falando moito igual, bueno. Imos aprender dúas receitas... Dúas receitas imos aprender hoxe de orellas no Voltas co Prato, dúas moi distintas, así que queden connosco, imos cociñar. Veña, ala, Eu collo 2 ovos que tens por que aquí. levar? 2 ovos. 2 ovos, na máis. Na Vale, máis. Quedamos con Coque Fariña, entón. Veña, Coque, contame. Vale. Como vai ser a túa receita? Bueno, a receita que ten recompilada Cunqueiro no seu libro. Pois ten moitos ingredientes que imos ver despois, porque vou acompañar as receitas, as orellas, con algo que non está no libro, que é un chocolate especiado. Porque eu penso que o chocolate vai ben con todo. Vale, eu son da túa idea. Entón, van ser orellas, pero van ir acompañadas dun toque persoal teu. Sí, con un chocolate Dun especiado. chocolate. Sí. Además, Vale. voulle botar as mismas especies que lle vou botar as orellas. Vale, entón, chamaslle chocolate especiado porque vai levar as especies, Sí. neste caso, as especias que leva tamén o amado das orellas de Cunqueiro, non? Sí. Vale, entón, que é o primeiro? Imagino que fundilo, non? Sí, mira, imos poñer aquí un pouquiño de leite, Ajá. vale, a que Queres que cho prenda? Prendo chesto, sí. Sí, Vale, en donde posa? Aí arriba? sí, en ese de aí. Vale, o Vale. 9 o 8, canto queres? Pono 8, non o poñas forte de todo para que vaya infusionando non un poñas o 9, pouquiño. pono 8, cañotas, non te veñas arriba. Mira, imos botarlle un pouquiño de anís, Vale. pouquiño moito. Gustarálle a señora o anís? Bueno, A min as orellas gústame que saiban un pouco a mira, anís. un pouquiño Sí. máis.
Deso é así. Isto é para o chocolate, pero, Sí. bueno, que como ibas a darlle tamén esos aromáticos... Vale, e un pouquiño de canela. Oh, que rica a canela. Entón, deixamos que infusione e despois se botarlle o chocolate e remexer. Claro, é que se vaya derretendo, non? Perfecto. Vale. Entón, o único que faz co chocolate entendo que é partilo, non? Sí. Ilo cortando todo. Vouno cortando, despois vouno poñendo aí, Vale. que se vaya quecendo, remexelo. Non sabes iso que din que o chocolate ten que ser mal fervido e ben remexido. Entón, pouco lume... Nunca e escoitara remexer. eso, pero anoto, eh? Por favor, repítema. O chocolate mal fervido e ben remexido. O chocolate mal fervido e ben remexido. Sí, Eso é sí. importante, non? Por mira, un truco novo do Voltas co Prato. Ah, por certo, por da casa, se tedes algún truco máis, chamade 664-4834-9, o teléfono do Voltas co Prato. Contádenos como é a vosa receita da orella, porque non a sabemos todas, nós podemos saber casi todas, pero todas non. Así que chamade, por favor, e recordade que repartimos cartiños. 50 euros dunha vez, 50 de outro na Voltas co Prato. Dicía eu, Coque, que te vou deixar aquí derretendo o chocolate. Vale. Así vamos ver un pouco a masiña que está facendo a nosa queridísima Merchi Rodal. Vamos alá. Hola, Merchi. Hola, que tal? Que tal, como estás? Batendo ovos con azúcar. 2 ovos con 2 culleradas de Ti azúcar. tes que estar agora mesmo... Merchi agora mesmo é a muller máis feliz de toda Galicia. E vou vos dicir Sí? por qué. Porque, é a muller máis feliz de toda Galicia. Porque están os seus libros no programa, claro. Están os seus libros no programa. Pero, ademais, está aromatizando cousas. Sí? Que é o que máis lle gusta do mundo. Hai Oye. algo que che guste máis que aromatizar? Non. Verdad? É o seu soño feito realidade. Aromatizar. Aromatizar. Relar limón. Collín un limón, Sí. releino enteiro. Sí. Relai, veña. Relei, mira, se non Xa queda relaxa, nada para vale, relar, vale. que vou a relar daqui? Vale, nada. Xo Relei relou. todo o limón, Xo relou. está aí con batín, 2 ovos, Sí. con 2 culleradas de azúcar, Vale. un chisquiño de nada de sal Perfecto. e a reladura dun limón. Dun limón completo, Enteiro, Que non completo. vos quede un pouco de reladura no limón. Solo a parte amarela, Só- non vaya de salar, Claro. máis salada branca. Aí está. A parte amarela toda, pa dentro. E vexo que tes aquí manteiga. Manteiga cocida de vaca, 25 gramos. Non é a Manteiga manteiga... cocida de vaca, entendo que é máis especial, non? Sí, ten máis aroma. De verdad, señor, lévame cedo. Non tardes en levarme. Non tardes en levarme, por favor. Vale, entón, está máis especiada. Perfecto. Voulle botar tamén anís, o licor de anís, vale? Vale. Un chupito... Un chupito Xeneroso, moi xeneroso. xeneroso, moi xeneroso. Aí está de ser dúas de acordo nesta parte da receita. Mari Carmen tamén lle botaba anís, Sí, a ver que nos di despois, Ando, veña. E despois aquí está na manteiga cocida de vaca, que é moi pouquiño, son 25 gramos, que aí vai para dentro. Se non temos na casa manteiga Sí. cocida, podemos poñer a manteiga normal. Pero esa é máis A min- saborosa, non? Por eso claro, o a min postín. gústame máis Vale. esta. Vale, perfecto. Que Remexemos maravilla. un poquiño máis e agora, no medio quilo de fariña que temos, facemos un volcán no medio Vale. e metemos todos estes líquidos. Hola. Que chulo. Que chulo. Vamos chamar a convidada, vamos chamar a Mari Carmen de Abegondo porque ten que ver isto. Que pase, por favor, Mari Carmen de Abegondo, un aplauso para ela. Ven por aquí. Como estás? Ben, Sí, ben. Eres moito ti de cociñar no entroido, de facer repostería ou... sí, é que son larpeira. Ah, eres larpeira. Son larpeira. Mira, como a Merchi. Como a Merchi. Entón, os larpeiros é o que temos, verdad? É o que tedes, é o que tedes. O sea, que ti Sí. prefires, antes que facer, por exemplo, un prato salgado, un primeiro prato, un segundo prato, prefieres facer repostería? Ai, a min gustame todo, Bueno, en cociña. Entón, tan larpeira non eres, eres de comer Son como a min. larpeira de comer. Os de larpeiros comer, de comen comer, doce e comen de comer. salgado. Vale, Claro, vale. eso. É que eu larpeiro asocio a postres, a comer moito Esos son os moito lambóns. doce. Eso, os lambóns. Bueno, Mari Carmen, temos dúas receitas maravillosas hoxe aquí de orellas. Sí. Unha que é a de Merche, a súa propia, porque como tiña no libro dixo que iba a facer as dúas. E por outro lado temos a de Álvaro Cunqueiro, que vai ser a que vai facer coque fariña. Vamos ver a de Merche. Moi Ven, ben. arrímate aí adiante. Merche, contalle. Batín os 2 ovos con 2 culleradas de azúcar, botei un chisquiño de nada de sal, tamén un chupito de anís, de licor de anís, e a reladura dun limón. Agora estou engadindo auga pouco a pouco según necesite.
e nada. Ah, vale, porque unha vez que lle mételo toda a mestura que fixeches de ovo, reladura e demais, vas engadindo auga. Si, vai a ser medio vasiño, máis ou menos, pero depende do día, de como vai a masa, pode necesitar un poquinho máis, un poquinho menos. Depende da humidade de todo, non? Sí. E se o día está seco, demais, vale. Xa cheira ben, Xa cheira, verdad, má? É que lle bota. É a manteiga cocida de vaca que lle dá o aroma aí. Vai, é a manteiga. Da vaca galega. Claro. A receita, aínda que estea no libro, deu-me unha señora de Ferrol, que se chama Marina. Marina de Ferrol? Esa viña da súa nai. En serio? Entón, esa receita ten que ter máis anos que a ti. Sí, claro, a filla é a amiga miña, porque é da mesma idade, deu-me a súa nai, que viña da súa nai. Era unha broma para chamarte bella, nada máis. Ah, vale. Non era, o sea, non era para chamarte bella. Non a pillei. Deixámoslo aí, vale, nada máis. Está ben así, vamos xuntar Coque, veña, vente comigo. Deixamos a pobre traballar. A ver, Coque, contanos como é a túa receita. Vale, pois Bueno, mira, de cunqueiro. empecé batindo un ovo con azúcar en pó. Ah, azúcar en pó, vale. Vale, botelle unha pizquiña de sal e agora estoulle botando esta ralladura. Ah, Pode é tamén de limón? Ou de laranxa? Pois mira, non é nin limón, nin laranxa, nin nada. Isto non sei se o coñeces. Mira, había máis por aquí. Que pensas que é? Eso para min é unha laranxa ou unha mandarina grande. Chámase limón Meyer. É Bueno, chinés. bueno. Polo visto dase super ben en Galiza. Por favor, quero mostrarlle isto a Galicia. O sea, mostradlle isto a Galicia, por favor. Isto é unha laranxa ou que é? Non, mira que ten aquí. Un cu como a laranxa? Non, ou como limón? como limón. Ou é unha mestura entre unha laranxa e un limón? Claro, é unha mistura entre un limón e unha mandarina. Unha limorina, Unha limorina. non? Mi madriña. O sea, que sabe, entendo que sabe un pouco como a mandarina e ten tamén ese toque cítrico ou ácido do limón. Ou como un limón suave ou unha Mandarina. laranxa, así, unha mandarina destas cuantas tomas. Pois collo unha laranxa verde. Non andes con tantas voltas. A ver, se Vale, dan vale. ben en Galicia, se Vale, hai vale, un montón, perfecto. pois probámolos. Bueno, Mari Carmen, ti vendo as dúas cousas e como as ves as dúas receitas, antes de sentarte na zona de sofridores, cal pensas que pode ser máis da túa idea? Recordemos que esta leva de acompañamento chocolate, A min gustan máis dúas. Ai, Gusta a canela? Sí. Bueno. 3 tractores de canela aí dentro. E o anís? E gustame o anís. Bueno, porque e anís- gústame- Tres cisternas. Hai A anís verdad? por todos lados aquí. Bueno, entón non te decides, non? A verdad que non, de momento non, Pois despois, cando probes, vas ter que decidir. Aí sí. Despois, claro. Deso vai o programa. Bueno, Pero non pasa nada. pois haberá que decidirse por algo. Non pasa nada. Vamos a dar un aplauso a Mari Carmen da Begondo despois. Volve con nós, de momento vai á zona de sufridores. Un aplauso para ela. Gracias. Moitísimas grazas, moitísimas grazas. A ver, Coque, que quero ver un pouco como lle botas aí ti tamén a fariña. Sí, mira, ten todos os ingredientes e por último a fariña. Vale, porque recordemos que levaba o ovo, a reladura sí. desa froita, Sí. que é unha mestura entre un limón e unha mandarina, que se chama Limón Meyer. limón Meyer. Limón Meyer. Levaba tamén canela. Leva non? canela, leva anís, leva unha Anís, pizca de sal, pouco de leva sal. mantequilla, A manteiga, moi ben. o azúcar en pó, un Sí, ovo o e azúcar agora moído. leva a fariña. Perfecto. E ti tamén llevas engadindo auga ou non che fai Non, falta? esta A ti non lle fai falla, non. Vale. De feito, queda unha masa moi brandiña e despois ten que reposar e cando colle corpo. Vale. Temos un problema co tema das medidas, sabes? Porque en Galicia as medidas son... Bueno, en Galicia en todo o mundo, cando a xente fai reposteiría, hai un problema coas medidas. Entón, canta fariña lle botache, máis ou menos? 300 gramos. Ves, tiño calculado. 300 tiño gramos. calculado. Ti tiña a medida, pero hai moitísima xente que non as mide, que vai a ollo. A ver, é que cando fas moitas veces a mesma receta xa sabes a textura, xa coñeces. Sí. E despois que hai unha cousa que influye moito, o da marca da fariña, o ambiente, se é húmido ou é seco. Claro. É que, por exemplo, a convidada contaba antes que ela mide co ovo. Tamén. Que medir co ovo, eu coñezo de medir co yogur. Sí. Ou con vasiño ou algo así, ou os pozos pequenos, pero con ovo, non sei, é un pouco máis raro, non? Bueno, a repostería son matemáticas e química. Vamos e ter a a medida. preguntar a Mari Carmen, xa que temos aí. Oiche, Mari Carmen, ti mides co ovo? Pero co ovo inteiro, con medio ovo, como faz? Non, eu fago un orificio por arriba, un burato, o que lle queiras chamar. Sí.
Pequeno. Pequeno. Sí, un burato, un Un burato. burato. Vacío o ovo e despois encho do suministro todo. Pero tens que esperar a que seque. Un a un. Pero tens que esperar a que seque o ovo. Non, o ovo non seca, non. Entón non se che pega, non se che queda pegada a fariña ou que sei. Non, pero a fariña non vai aí, Non a mides así. No, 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 a fariña Mides o anís ou que sei. Vamos a ver, a fariña a que precise. Xa, vale. Algún día tens que cociñar algo, É que sería un espectáculo verme cociñar a mí neste programa, non digo nada. Ai, vamos a falar con Josefina de Sada, que creo que está do outro lado do teléfono. Hola, Josefina. Hola, Que tal, como estás? moi ben. A ver, contanos, ti eres de medir co ovo ou non? Non, Ves, é que a min que me expliquen, eu iso nunca o vin, Eu nunca o vin, non sei ti, Josefina. no, eu non, a min eso de medir co ovo non me gusta. Cada un ten a súa fórmula. Pero ti como mides, entón? A ver, eu non fai falta tampouco de medir precisamente con un envase en concreto, Botas unhas cucharadas de azúcar, botas o anís nun vasiño pequeno, tampouco non... Non vaso, o que dicía eu, no yogur. Claro. No yogur. Non se facía co yogur, así? Sí. Claro. Oiche, Josefina, ti vendo as receitas, cal crees que pode estar millor das dúas? A ver, a min é máis familiar a de Merchi, Xa. que a outra... É máis da casa. Claro, é máis tipo as que faría eu. Xa. Con manteca de vaca, eu sempre fixen con manteca de vaca, derrítela e con... Josefina. E con anís. Josefina, perdona, mira, teño un pouco de problema porque me están presionando aquí as dúas. Non sei se as ves porque acabaron ca masa, como isto da masa, ahora ten que repousar, ahora ten que non sei canto. Estáme montando aquí no mérito. Gracias, Josefina, por chamar, vale? Non hai de que... Veña, un bico enorme. Chao. Un bico enorme para a xente de Sada. Chao. Vale, vale. As masas son moi distintas. Por qué? Sí. Por que son tan distintas? Son dúas receitas diferentes, dúas masas diferentes. Vale. Entón, agora, que é o que ten que pasar aquí? Ten que reposar. A miña media hora. A túa? A miña pode ser media hora, unha hora. Queredes media hora? Queremos. Pois cañotas damos media hora, porque fai imaxe televisiva. Mira. Ala, voulle contar a Galicia 4 cousiñas sobre o entroido e xa veredes como a masa á volta está ben feita. Veña, tira foto ao sitio. Ala, aí quedan repousando as masas. Porque, señoras e señores, hoxe iniciamos de xeito oficial o noso percorrido homenaxe por algúns dos fantásticos pratos do entroido galego. Este período festivo precede a Coresma e, por iso, tradicionalmente tocaba despedirse da carne e dos excesos en xeral. É tempo de esplendorosos cocidos de 3 ou 5 potas coa cachucha, os chourizos, os grelos, que non falte de nada, E de deliciosas lambetadas. Pensade nas filloas que son como un encaixe de camariñas cando as facemos á pedra, ou as orellas, as flores de entroido, os bandullos, as bicas. É o momento de abandonarse a estes praceres que nos fan por moi famosos no mundo enteiro. E para que nada sexa excesivo, botade algunha baila. Galicia está xa en pé de festa. Xinzo, Laza, Lalín, Cobres, as terras de Ulla. Consultad as datas, por favor. E se queredes cociñar, xa sabedes o que tedes que facer. Revisade as receitas nas nosas redes sociais, @voltascoprato, porque ali están todas penduradas, Incluso a de hoxe, a de hoxe tamén vai estar pendurada. Así que seguídenos, @voltascoprato. Gracias a todos e a todas. Merchi, que? Ostras! Pedazo Media maxia. hora! Media hora! Pedazo maxia. Media hora, Claveino. Unha masa de orellas perfecta. E despois din que non traballo neste programa. Pero quen fai que pase o tempo, Pensade niso. Pensade niso. Veña, como estiramos isto? Creo que vou sacar a tábua, vale? Sí. Ui, A ver. eso de Xulio, Isto é de Xulia. Xulia, adiós. Xulia, adiós. Veña, entón, agora vale estirar aquí, entendo. Sí. Vale. Un poquinho de fariña. Vamos Ajá. a arrancar Escoita, xa tes que encendo o aceite, non? Sí, Vale, porque vale. despois teremos un pouco de presa, non? A Vale. ver se facemos máis de unha. Algún hai que neste programa sempre hai persa, Aquí non vai despacio nada, Bueno, veña, vamos. Nada. Apura, Estirar. Es que sí. Temos que intentar estirala o máximo posible. A ¿vale? ver, pero entendo que, o sea, o que faz é estiralas o máximo posible. Sí, claro, son orellas, non? Sí, claro. Pero, a ver, as orellas son moi grandes, cando as comen, non son como as orellas da persoa, son grandes. Son orellas de porco. Son como as orellas do porco, aí está. Vale, pero vamos a intentar darlle, estamos no entroido,
e ainda que estamos facendo orellas, vamos a darlle unha forma máis de entroido, vale? Que vas facer? Vou intentar facer máscaras. Máscaras? Sí, de Máscaras entroido. de... Máscaras da cara? No, de entroido, así. Ahora parecen un pouco... Ah, vale, vale. Sí, os ollos e a boca. Vale, os ollos e a boca. Sí. Máscaras, así, máscaras. A ver, espera, así, espera, a ver, aquí, Máscaras, aí. así, védela, é unha máscara, a ver se consigue facer. A ver si cando fritamos sigue igual. Nunca unha orella vin así, tamén vos lo digo, nunca vi unha orella así. Hai que innovar. Vale, vai facendo máis máscaras desas. Estamos competindo con Cunqueiro. Unha para cada un dos do público, tens que facer, vamos xunta Cunqueiro, Coque Fariña. Vale, as A ver, miñas Coque. teñen forma de porco, pero os meus salen un pouco élficos, así que son trasnos. Pero son como trasgos. Sí. Son como trasgos. Mira, telos aí, ves? Sí, están Son como aquí. trasgos. Sí. Mira, ves como cambiou a masa, que era... Sí. É totalmente... O sea, cambiou de como estaba antes a túa, porque pasou tamén media hora, non? Mais ou menos. Sí. Cambiou completamente. Ademais, esta masa é maravillosa, porque de un día para outro... Pódela utilizar. Sí. Que guai. Eso mola. Sí. Sabes que podemos facer agora? Repartir cartos. Que che parece? Moi ben, Veña, moi ben. vamos alá. Que tipo de orellas prepara hoxe Coque? Ou máis ben, de quen son as orellas? De quen é a receita original ou quen recompilou esa receita de orellas que fai hoxe Coque? Quen era? Álvaro Cunqueiro. Son as orellas de... Álvaro Cunqueiro. Chamade ao 664-48349, teléfono da Voltas co Prato, 50 euros en xogo. As orellas de Álvaro Cunqueiro hoxe no Voltas co Prato. Veña, vamos fritir. Sí, orellas, é que me encantan. É que me encantan as orellas. Mira como lle empezan a sair, mira, Sí. estas burbulliñas. As burbulliñas. Sí, porque despois hai moitas veces nas orellas que hinchan, verdad? Así... Sí, estas son moi crocantes e teñen así unhas burbulliñas. Claro, o que lle fan burbullas e quedan así as burbullas de aire. Que guai, A ver, como ten que mola. quecer máis o aceite, ainda está... Oiche, destas, canto pode estar comendo desto? Oi, isto é un vicio. E xa verás co chocolate, bueno... Sí, problemático, que por certo, o chocolate non se viu, pero fixadevos que ben está o chocolate, Que ben quedou o chocolate. Buah. Se o cheiras, mira... E aromatizado. Está anís, canela... Buah, que pasada. Que pasada. Mira que rápido ven a xente polos cartos, Viches? Foi o chocolate, Viches foi o que chocolate. claro, porque lle cheira. Tamén. Vamos ver que nos di. Hola, José Luis, boa tarde. Boa tarde. Eres da cidade das Burgas, non? Sí, señor. Ah, amigo, de Ourense cidade, de Ourense capital, entendo. Sí, señor. Moi ben, bueno, ti eres de comer orellas ou non che gustan? Sí. Bu! Sí, muy goloso. Eso é problemático, verdad? Estaba dicindo Coque que é problemático das orellas. Sí, porque empezas con unha, darlle con outra, e ao final, claro, pápalas todas. Oiches, por 50 euros, José Luis, que tipo de orellas prepara hoxe Coque? Álvaro Cunqueiro. Moi ben, as orellas de Álvaro Cunqueiro. Un aplauso para José Luis, que leva 50 euros para Ourense. José Luis, mira, xa que eu che mando cartos, ti manda algunha receita. Non le cocinas moi malo. Como? Non sei que dixeches. Que sei cocinar. Non sabes cociñar? No. Pero podes vir a probar aquí, o sea, non tens que cociñar aquí, a xente non ven cociñar, ven comer. Ya. Claro, vente un día, Vente un día, polo menos probas algo. Vale. Veña, un bico enorme, gracias por chamar. Nada. Chao. Bueno, Coque, vas ben, non? Que as túas orellas de Vou ben, trasgo vou ben. do país, de trasgo galego, non? Sí, é trasgo galego, vímolo patentar iso. Vámonos patentar, mola, orellas de trasgo, a que sí? Veña. Vale, pois sigue aí fritindo, vamos con Merche e despois falamos co público do Voltas co Prato. A ver, Merche. Por pouco, olvídame de aromatizar o Sí que aceite. teñen cara de máscara, Sí que teñen cara de máscara. Por favor, quero ver que vexe isto a xente da casa, Fixade, pois sí que son máscaras, Mire. Oiche, son máscaras un pouco pochas. Algúnas están sorrindo e outras están tristes. Esta está tristona de todo, Solo fixen unha triste. Vou a facer todas as demais sorrindo. Fai como si gañas e si perdes o Voltas co Prato, sabes? Fai unha triste, unha contenta, tal e demais. Por que tes limón na tixola? Para que? Aromatizar o aceite. Bueno, que me dis, Non será demasiado aromático? Eu creo que non. Eu creo que non. Para o meu gusto non. Pero bueno, despois... Levas aromatizando. Eu creo que sacaches toda a artillería pesada porque como loitas contra Cunqueiro... É que non é calqueira. Claro, é contra Coque, ainda por riba. É que loitas contra Cunqueiro e contra Coque Isto non é facendo... xusto, claro, son dous. Claro, contra Coque facendo a receita de Cunqueiro. Estás perdidísima. Vou a facer este contento, mira.
Esta está contenta, esta vai estar contenta. Veña, vamos ver a Mari Carmen a ver que nos conta no público da Voltas Comprar. Vamos para lá. Hola, que tal a todos, a todas? Sabedes que podedes facer ahora, que queda moi ben. Se me dades un aplauso, ahora queda maravilloso. Aí está. Xa está, non vai falta máis. Gracias. A ver, Mari Carmen, contame. Contame ti, No, contame ti como ves as receitas. Ai, eu vexoas ben. Sí. Sí, vexoas moi ben. As dúas son cociñeiras, a ver. Xa, pero escoita. A ver, pode ser cociñeira e mete la pata. En algún momento da vida. Bueno, eso en algún momento da vida metémoslo a todos, por eso. Sí. Pero bueno, viches que Coque que lle mete chocolate, a súa receita. Sí. Como estarán con chocolate? Porque eu... Ai, teñen que estar boas, seguro. Porque eu, vouche ser sincero, eu nunca as comín con chocolate as orellas. Eu tampouco. Ves? Aí ao mellor... E, sin embargo, as de Mercho, como están tan aromatizadas, tamén digo, teñen que estar boísimas. Eu penso que calquera delas han de estar boas, Pois vas ter un problema, ti, Sí, penso que sí. Pois sabes Penso que sí. Sabes que neste programa está prohibido marchar se non decides que gana unha das dúas. Me cachen. Sí, non che deixen salir. Non me deixan salir. Non. Pois eu aquí para sempre non quero quedar, estou a gusto. Estou a gusto, pero... Dámoslle un aplauso a Mari Carmen e a todo o público que temos hoxe no Voltas co Prato. Gracias a todos e a todas. Vamos para lá. Mari Carmen, que di directamente? Eu aquí non quero quedar. Que crack. A ver, déxeme poñer por aquí o micro. Ala, sí que parecen máscaras, Que chulas. Claro, que chulas. vamos a darlle un pouquinho E recenden moitísimo, claro, como se estivo aromatizando sobre aromáticos e sobre aromáticos, sí que está ben, recende moitísimo. De feito, o limón xa... Este xa está, sabes? Morreu. Este xa morreu. Despois este aceite podemos empregar para facer doces, xa non podemos reutilizar para cociñar nada salgado. Vale. Sabe a limón. Mira, xa que estamos aquí cas túas mascariñas, que son preciosas, unhas sorrín, outras tan tristes, eu creo que podemos soltar a pregunta de concurso. Veña, Que che parece? que lles vas a Veña, preguntar? vamos alá. Que tipo de manteiga utiliza Merchi para as súas orellas? Manteiga cocida de vaca. De que? Manteiga cocida de vaca. Queda moi claro, 664-483419, chamen ou a Voltas co Prato porque repartimos 50 euriños outra vez, 50 euriños en xogo. Que veñen moi ben, además, estamos a Benres, estamos a Benres. Veña, empratamos compañeiras porque hai que darlle paso aos de Hora Galega, así que, Coque, cando queiras, hola, Coque, cunha cunca, cunqueiro, unha cunca, puxe unha cunca, a ver, que lle vas botar por riba? Un pouquiño de canela. Vale, dalle. Ole. Moi ben. Con chocolate ao carón, isto vai ser maravilloso. Por favor, Mari Carmen, levántate, camiña cara a nós, porque chegou o momento de probar. Un aplauso para ela, Vamos alá. Ven por aquí conmigo. Vamos aquí. Ponte aquí, que aí é onde vas probar. Un poquito. Espera, que llevou... Que neve, un pouco, que neve. Tamén lle vas botar un pouco de neve, claro. Un pouco de azucre moído. Que maravilla. Ponlle aí. Mari Carmen, chegou o grande momento, Dicías que non sabías ti que che iban gustar as dúas, pois agora é cando tens que decidir. Sí. Viches que temos o portón pechado, verdad? Que non podes salir. Podo tomar, verdad? Podes probar, veña, adiante, vai probando. Aí están as de Coque, fariña, e por outro lado ten Non teño as que está chocolate, para. Saltou a noticia Galicia porque Merche Rodal acaba de traer, por si acaso había dúbidas, licor café. Me cago no Por si había dúbidas. E agora entroido, non? Por si había dúbidas, e agora que? Chocolate ou licor café? Depende da hora. Vai probando. Está boa, Un pouco de todo. Un pouco de chocolate, un pouquiño de licor café. Cartos. Vamos alá. Pilar de Oleiros, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Moi ben, aquí vendos, moi ben. Ai, xa, por far ben. O que pasa é que non podes probar desde a casa. Ese é o mal. Non, esa é a pena. Esa é a pena, veña, por 50 euros. Que tipo de manteiga emprega Merchi para elaborar a súa masa? Manteiga cocida de vaca. 50 euros que marchan para Oleiros. Moi ben. Un bico enorme, moitas grazas. As outras máis fillas, se queres. Chao. Ai, Mari Carmen. Silencio. Están moi boas. Mari Están moi Carmen, boas. sabes que pasa? Para marchar xa non é que teñas que decidir, é que tens que parar de comer. Nalgún momento hai que parar de comer. Non. Están moi boas. Vamos alá. Chegou o gran momento de Mari Carmen.
Coque, Merche, Merche, Coque. Están moi boas as dúas. Mari Carmen, quen gaña o a voltas co prato deste venres? Pero gustaron máis de coque. Coque Fariña chegou para triunfar e gañar. Moi ben. Así que che gustou, que estaban as dúas ricas. Estaban moi ricas, as Gustaron? dúas. Sí. As dúas, sí, estaban Bueno, pois tes que facelas na casa. Pois sí, Sí. pois sí. Pasáchelo ben? Pasei no. Nos encantadísimos de que estiveras connosco e, por suposto, tamén moitísimas grazas a Coque por estar hoxe connosco tamén. A Merchi, que é maravilloso. Señores, señores, nós marchamos, queden coa actualidade, queden na Galega. Con Hora Galega quedamos comendo orellas. Chao, hasta lunes. Adiós.